Os bancos do Parque das Ciencias, ao lado da Escola Infantil de San Roque, xa contan cunha nova placa que se une ás 10 que xa foran colocadas e que cada ano, tal día como hoxe, a Real Academia das Ciencias organiza un acto en homenaxe a un científico galego do pasado, que este ano caeu na persoa do xeógrafo, topógrafo e matemático Domingo Fontán, coincidindo, por certo, co 230 aniversario do seu nacemento. A idea, tal como lle explicaba Miguel Ángel Río, o director da Academia, a alumnos de La Salle, é trasladar a sociedade a un persoeiro que sexa un gran exemplo. O esforzo que el fixo por formarse, por adquirir coñecemento. El estudiou griego, estudiou inglés, francés, latín. Aos 12 anos estaba xa na Universidade de Santiago, estudiou filosofía, teoloxía, escrituras, hebreo, estudiou cánones, estudiou leis, estudiou artes e, por suposto, estudiou matemáticas, que foi o seu campo principal. O humanista, como así explicou Miguel Ángel Río, e tamén o concelleiro de Educación Manuel Dios, foi o autor do primeiro mapa topográfico galego. Foi a través do que nos decía o concelleiro, da carta xeométrica que el elaborou. Foi o coñecemento que el tiña de matemáticas, de ciencias experimentais, serviulle para animarse a unha labor inxente, unha labor dificilmente concebible hoxe, que foi patear Galicia de extremo a extremo, a cabalo, a pé, como podía, para ir levantando punto a punto e construir con todo o detalle, que é unha cousa que asombra hoxe en día, con todo o detalle un mapa de Galicia.